Seguimos coas boas novas da xornada, o triunfo do Compostela. 435 días pasaron da anterior victoria fora da casa do Compostela. Realmente pasámonos todo en xogo do ano pasado intentando contar algún triunfo do Compostela. Non chegou, E por fin, ademais nun partido que se lle puxo moi costa arriba, porque foi perdendo ata en dúas oportunidades. Adiantouse o Valladolid co gol de Javi Navas, empatou o Compostela cun golazo de Josu e despois volveu a adiantarse o Valladolid. Realmente foi un partido de altos e baixos, esta oportunidade de Marcos, e por fin lle sorría a sorte a Sociedade Deportiva Compostela, porque tamén moito do ano pasado foi a mala sorte que tivo en momentos puntuais para conseguir a victoria. Non é normal que en unha temporada inteira hasta gañas un partido sin merecelo. De casualidade. Sí. Pero que foi absolutamente increíble. Aí estamos a ver o gol de Josu, bonito gol, pero ademais tivo o Compostela a desgraza de empatar no 17 da segunda parte e recibir o segundo gol no 18. Que iso tamén moitas veces é un golpe moral. Aí estamos a ver a xogada do Valladolid, esa serie de rexeites, e acaba marcando o Valladolid o 2-1, tanto de Guille Andrés, pero entre o 17 e o 20 da segunda metade, en neses 3-4 minutos, marcáronse 3 goles, porque o Compostela volveu a reaccionar e volveu a empatar grazas, primeiro, á presión. Mira Jordan como apreta, como recupera, como dá o pase, e acaba marcando cun pouco de suspense, pero acaba marcando Manu Rodríguez. Aquí notase un pouco a xuventude do Valladolid, non? Esos erros, bueno, pois... Non pegar un patadón arriba ou... Claro, en unha situación así, pois, bueno, con levo que leva. E, ao final, conseguiu o Compostela sacar os 3 puntos nunha acción a balón parado, con certo suspense, pero aí estaba Borja Navarro, no segundo intento que marcaba o 2-3, e xa o dicimos, non sei se o dato é exacto, pero aproximado, 435 días despois, o Compos gañou fora da casa. Valoro muchísimo la fuerza mental hoy del equipo, valoro muchísimo cómo el equipo se ha venido arriba, cómo no ha perdido nunca la cara al partido y cómo incluso yo creo que hemos tenido opciones de meter algún gol más. A partir de ponernos por delante, sí que es verdad que el equipo ha tirado pues, de veteranía, lógicamente contra un filial, y prácticamente pues no hemos pasado apuros.